hai que ir a Pontevedra a facer o bacharelato. Por favor, meus pais, deixademe ir. Está ben, meu fillo, irás estudar a Pontevedra a facer o bacharelato. Vai me dar clase castelao. Grazas, meus pais. Non esquece a miña tierra. Por iso dixo este xornal. Bos días, queda usted detenido, expulsado da docencia. Veña andando, xa no poderá ser Sanfraguas, sempre serás o mellor mestre do mundo. Viva Sanfraguas! Quero, en primeiro lugar, agradecer profundamente o inmerecido mal que se me fixo, nomeándome para vir ocupar un posto que non merezo. Teño de poñer o remate, o pasatempo, e poñer unha copla que levo o meu agradecemento a vosa atención. Poderá ser unha copla mal cantada, defecto da miña voz, pero levo moi profundo sentimento. ¡Viva! ¡Viva quen me axuda! ¡Viva quen me está axudando! ¡Vivan os señores todos que me están acompañando! Dixen, Bonquillo de Cotobal, Antonio Frago. Quixemos ofrecer esta noite a gala Lendra do seu país. Os seus cantos, pero non anunciados nos paperetes dos límites. Nin desabrumar se nos lados tocou. Eu quero fijar. Non me daré a la Academia Doña Rosita. O Museo do Pobo Galego, o meu soño feito realidade. As ferramentas de teu pai. As ferramentas do meu pai. O teu candil. O meu candil. Os teus 7.000 libros. Os meus 12.000 libros xuntos. Todo isto formará parte do Museo do Pobo Galego. O meu amigo Fermín Bouza Brei adicáronlle o Día das Letras Galegas. Foi en 1992. Que me dera que algún ano me adicasen a min tamén, ainda que xa non o verei. Hoxe, 28 do ano que se lle dedican as letras galegas, rendimoslle esta pequena homenaxe no seu Cotobal de natal a don Antonio Fraguas Fraguas, un home que loitou dende moi novo pola cultura e o idioma galego.